Baixo o lema Un Nadal de ensoño, o Departamento de Cultura deseñou un programa de actividades do máis variado para estas datas, nas que os nenos serán novamente os protagonistas. A través deste programa o que se busca non é máis que a dinamización cultural. Entre as actividades máis destacadas figura a Carpa dos Soños, que se situará na Praza do Concello e que acollará a partir do día 23 a maioría dos espectáculos programados. Creo que temos un abanico amplio de eventos no que intentamos que todo o mundo participe, en especial os nenos con esta Carpa dos Soños, que así lle denominaron aos do Departamento de Cultura, que lle puxeron moita ilusión a este evento que estamos preparando. Bueno, pois debido á época que estamos tendo e ás grandes choivas, pois non podemos facer espectáculos de rúa solamente en días puntuais, como pasou outro día que, bueno, pois tuvose que trasladar aquí a unha carpa que o tempo condiciónanos. Nesta mesma ubicación estará tamén a ludoteca, aberta estes días de Nadal de 5 a 7 da tarde. Para acceder a esta ludoteca sí que será necesario ter un ticket de compra mínimo de 20 euros que dai calquera comercio ou establecemento de Boiro entre os días 13 e 4 de xaneiro. Como ven sendo habitual, volverá a organizarse o campamento urbano de Nadal e tamén se realizará un mercado de Nadal no local multiusos do mercado municipal. Vai a ser un mercadillo que vai a estar abaixo na sala multiusos, vai a haber 9 artesáns, entre eles vai a haber bonecos de trapo, complementos de festa, decoracións de Nadal, lámparas de vidrio, cerámica, ilustración, bisutería, roupa interior e exterior e coiro. Son 9 artesáns que van a vir, despois vai haber dous de gastronomía e un de cerveza artesán. Eso todo vai a ser o fin de semana do 28 e 29. Dende o Concello agradeceron tamén a colaboración e implicación de numerosas asociacións locais, que durante estas datas promoven diversas actividades, como é o caso da Cabalgata de Reis, organizada pola Asociación de Veciños de Santiago de Lampón, ou os festivais organizados por colectivos como a Escola de Música, Silbarbeira, a Veloura ou as Amas de Casa.